Dende a súa primeira celebración, as xornadas A Pobra do Caramiñal no Tempo espertaron un gran interese por parte do público. Daí que os seus organizadores decidiran darlle continuidade acadando xa este ano a terceira edición, na que pretenden seguir afondando na identidade do pobo a través da súa historia, cultura e patrimonio. O que se pretende dende a área de cultura con estas xornadas é dar un pouco a coñecer a historia e a cultura e patrimonio do noso concello, non? Para que os asistentes e as veciñas e veciños poidan coñecer un pouco o pasado e así axudarlles a comprender o noso presente no contexto destas xornadas. As xornadas arrancarán o sábado 28 ás 4:30 da tarde coas conferencias que se celebrarán no Cine Elma. O encargado de inaugurala será o xornalista Manuel Gago cunha charla sobre os mitos e lendas da Pobra do Caramiñal. Poñer sobre a mesa a riqueza do imaginario que existe na Pobra, do que a veces nin nós mesmos somos conscientes porque non vemos a fotografía máis ou menos completa. Vamos a ver un enorme repertorio de seres mitolóxicos, de relatos que nos levan a séculos atrás, que están vivos aínda na Pobra do Caramiñal ou estuveron vivos ata hai moi pouco tempo. A continuación intervirá o director do Museo Valle Inclán, Antonio González Millán, quen debullará os 15 séculos de historia da Igrexa de Santa Cruz de Lesón. O historiador Anselmo López e o profesor Rafael García completan o cartel. Concluídas as conferencias, o domingo terá lugar unha visita guiada á Igrexa de Santa Cruz, o Cruceiro de San Amaro, a Aldea Bella, o Mosteiro de San Xoán da Misarela e a Barca de San Amaro. Tamén visitaremos algúns dos lugares que recorre o Río das Pedras, dos que se falará na conferencia Mitos e lendas da Pobra do Caramiñal, que vai a dar Manuel Gago. Ou se visitaremos a Aldea Bella, o Mosteiro da Misarela e a Barca de San Amaro, tamén coñecida como Barca de San Xoán, unha peza moi pouco estudiada, prácticamente inédita, pero eu diría que única no panorama arqueolóxico galego. Os interesados en asistir deberán reservar praza no enderezo bibliotecadapobradocaramiñal@gmail.com ou a través do teléfono 981 83 1633. Os que non asistan presencialmente poderán seguir as charlas do sábado 28 pola canle de YouTube do Concello da Pobra.